Ola, imos falar do seguinte tema que temos despois do Valse de Taramundi. Fixemos batementos na Rianxeira, logo no Valse de Taramundi, e para afrontar o seguinte tema, que é Veño da Virxe da Barca, necesitamos aprender unha nova posición. Unha nova posición que é o do pechado. O do pechado, pero neste caso non é o do de abaixo, que xa temos prácticamente todos os buratos pechados, senón que é o do agudo. O que facemos normalmente abrindo todos os buratos, ese de arriba, que temos que apoiar a frauta para que soe, vale? Pois ese do agudo ímolo facer do outro xeito. E chamámoslle pechado porque casi todos os buratos tamén van a estar pechados. Entón, o que vos decía, a posición do pechado que imos empregar, que do esquema que vedes no blog, dese cadro que vedes no blog, vamos usar a posición A, simplemente, pois sería cuestión de que, como decía antes, damos o de abaixo e esa posición A o único que varía da posición de abaixo, pois é que levantamos o dedo pulgar da man esquerda. Así sonaría ese do agudo, pero simplemente levantando un dedo. Como sonaría isto? Na frauta xa sabedes que non soa moito máis moi afinado con respecto á gaita, non? Pero sería así. O do de abaixo sona así. O do, digamos, aberto sería abrindo todos os dedos e sonaría así. Ese do pechado, pois sonaría así. Como vedes, estou tapando casi todos os buratos, menos o mainiño da man dereita e o pulgar da man esquerda. A representación gráfica aquí de externas partituras vai ser con un corchete en riba da nota en cuestión que temos que dar en pechado, neste caso do do. Como ides ver aquí en riba, é a representación desta nota, vale? Deste do pechado. Ben, ademais do pechado, o que temos que traballar tamén é o seu batemento, vale? Porque, como toda posición, pois ten o seu batemento tamén. O batemento exactamente igual que no do de abaixo, de todo. Que facíamos o batemento, sabedes que facíamos o batemento co dedo mainiño da man dereita. Pois neste caso é exactamente igual, solo que temos que levantar o dedo pulgar da man esquerda. Acordadevos que o movimento do batemento, os dedos que fan os batementos deben rebotar na frauta e volver para arriba rapidamente, vale? Ademais desto, bueno, vedes que nos dous esquemas que aparecen, nos dous cadros que aparecen no blog, que aparecen dúas posicións. A posición A, que é esta que vimos agora, e a posición B, que sería levantando o dedo indicador da man esquerda, vale? Como o do de abaixo, pero levantando o dedo indicador da man esquerda. Ben, neste caso, só imos a empregar a posición A, esta, vale? E o batemento cando apareza o batemento. Ben, a continuación ides ter uns exercicios. Hai 3 exercicios que podedes visualizalos nos enlaces que veñen no blog aí abaixo de todo, cando acabo de falar dos batementos, vale? Outra cousa que tamén o puxen no blog, cando queirades que vos solucione algunha dúbida, sin problema ningún, pois vola atendemos. Pero neste caso excepcional, pois facémolo todo a través da Secretaría, por centralizar
todo o movimento da escola. Mandade as vosas dúbidas ao correo electrónico e aí vos atenderemos, a mí me pasarán as vosas dúbidas e rapidamente vola contestarei, vale? Entón, despois desta explicación da posición do pechado, pois teredes 3 exercicios e logo o seguinte tema que estará nun novo post no blog, vale? Que ese tema será Veño da Virxe da Barca. Moitas grazas e ata a próxima.